Bueno, comenzamos hoxe as xornadas da 37ª Mostra Folclórica Internacional, tendo de novo música tradicional aquí en Viveiro, cargo do grupo Vamos da Terra. Comenzamos con estas muñeiras de pollo de Manuel do Pazo, e vamos agora con un tema cantado que se chama María Solía. Maestro. Continuamos agora con unha muñeira composta por nós, aquí cada unha fermosa zona de Viveiro, e unhas xuntanzas que tempos atrás facían os nosos maiores ali. Se chama Rego de Sidro.
Comenzamos con outro tema cantado por Ruth, que se chama Camariñas.
Continuamos con outra con voz un pouco máis movidiña que se chama Muñeira de Sabaxáns. Mirad, esta muñeira é moi fácil, así que tedesnos que axudar un pouquiño, vale? Vamos a ver se practicamos un pouco o retrouso, o estribillo. Mirad que fácil é. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. A ver como facedes todos, veña, 1, 2, 3. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Chupao, verdad? Pois veña, vamos. Seguimos con outro tema cantado, se chama Romeiro ao lonxe.
outra vez ca gaita, voltamos con un ritmo distinto. Agora toca yo turno unha alborada que se chama Alborada de Berín. O próximo tema chamase Unha volta e un poema.
Continuamos agora con outra canción que tamén dedicamos a Viveiro, neste caso a ese fermoso río Landro que percorre o noso val, o val do Naseiro, que termina aquí en Viveiro. Chámase Polca do Landro. Muchas gracias. Continuamos agora con outro tema moi de Viveiro, tocado a nosa maneira, que se chama Catro Vellos Mariñeiros.
continuamos con outra un pouco máis animada que se chama Rumboia. Veña, que necesitamos axuda. Eu non fago máis que pedir, pero a que lle apeteza xa sabe, vámonos. Shua
finalizar un par de temillas de música irlandesa que se chama Island Angel, era unha selección de unha gira e un reel para todos vos.
chegamos xa ao final da nosa actuación de hoxe. Esperemos que pasades un bon rato con vos. Nós sí que pasamos un bon rato con vos. E para finalizar, unha pequena selección de música galega. Esperamos que pasades ben hoxe. Moitas gracias por todo.